Hoxe queremos mostrarlles unha exposición que seguro lles vai sorprender. Imaxinan ver a obra orixinal de Rosalía de Castro, Cantares Gallegos, o primeiro libro escrito en galego, os estudios sobre o padre Sarmiento ou o manifiesto orixinal de Manuel Antonio, Máis alá. Agora poden ver todas estas pezas e moitas outras acercándose á cidade da cultura de Santiago de Compostela. Os documentos, os manuscritos, os xornais, os códices e, por suposto, os libros reunidos nesta mostra son tamén obxectos preciosos e prezados para nós. A nosa humilde forma de demostrar o amor por eles é xuntalos por primeira vez nun mesmo espazo e marcalos coa súa inclusión nesta exposición chamada a converterse en historia da nosa cultura. Esta exposición teñe pouca luz e moi tenue para evitar que os libros se estropeen. Unha mostra que conta con obras de incalculable valor. Sen dúbida, Exlibris, dos libros de Galicia, non é só unha exposición do libro galego, senón que pretende ser unha aproximación á identidade de Galicia a través daquelas obras que foron escritas para dar testemuño de que existimos como a unha comunidade diferenciada e para poder, ademais, guardar desta maneira os saberes propios, as noticias, as lendas, as vitorias e as derrotas. A selección feita para esta exposición permítenos avanzar nun itinerario pola cultura de Galicia que nos leva dende a Idade Media ata a actualidade. O percorrido diríxenos polos meandros dos saberes dos galegos ao longo da nosa historia. A súa variedade condúcenos dende os tratados gastronómicos de Picadillo ata a matemática de Vázquez Queipo, dende o humanismo do padre Feijóo ata o romanticismo rosaliano, dende os códices medievais ata o libro electrónico. Sen dúbida, un conxunto de xoias bibliográficas que trazan un relato de como se construíu a cultura galega e que vai dende os primeiros textos romanos ata o primeiro libro electrónico en galego. Todos estes libros son hitos da historia de Galicia e moitos incluso nunca se mostrarán en público. A exposición, dividida en 5 áreas, reúne un total de 83 libros, códices ou manuscritos considerados clave na construción da cultura galega. O conselleiro de Cultura e Turismo asegurou que Exlibris conta a nosa propia historia a través dos documentos e dos libros. Exlibris contanos a nosa propia historia a través dos documentos e dos libros que, parafraseando a Montaigne, son a mellor provisión para a gran viaxe que é a vida. Os organizadores da mostra fixeron unha selección de obras bibliográficas de alto valor, prestadas por institucións, arquivos, bibliotecas e particulares. Todas elas son representativas de momentos claves da nosa cultura. A exposición está concebida como a un libro, como a un prólogo onde poden verse os primeiros libros e periódicos editados en Galicia, libros que, sen dúbida, non lles van a deixar indiferentes. Unha mostra que pretende amosar unha escolma de pezas representativas da riqueza bibliográfica da cultura galega ao longo da súa historia. Os libros reunidos nesta mostra entrelazan as súas propias historias individuais, aquelas que moitas veces nos enuncian os propios Exlibris, conformando en conxunto, na medida do posible, unha gran historia de Galicia. Os visitantes poderán contemplar, entre outros, o primeiro documento escrito en galego, o Foro do Boburgo de Castro Caldelas, de 1228, prestado pola Casa de Alba. Así mesmo, entre as pezas figura tamén o primeiro mapa do Reino de Galicia, o primeiro periódico na lingua de Rosalía ou a primeira revista ilustrada que se editou na comunidade galega. A mostra permanecerá instalada no Arquivo de Galicia ata o 25 de febreiro. Dende Todos os días o libro, lles recomendamos que non se perdan. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos.
miña terra, terra donde me eu criei, hortiña que quero tanto, figueiriñas que plantei, prados, ríos, arboredas, pinares que moi o vento, paxariños piadores, casiña do meu contento, muiño dos castañares, noites claras de luar, campaniña